xa estamos listos no estache bo ou que? Boas tardes a todos, amigos. Como estades? Hoxe, na cociña do estache bo, ven unha receita ben internacional. E ademais, non sei, empezame a facer ilusión eso de estar nas vosas casas e pensar que estades todos nese recunchiño voso a ver que fai o Iván, o lambón ese, que fai hoxe. Pois hoxe trai unha pasta, que eu non sei ainda de onde ven, pero é unha pasta fresca, vale? E con 4 ingredientes, un pouco de entreteto, parmigiano e uns ovos e algunha pementa e sal, vamos facer uns carbonara de afición. Pero estes de Italia non veñen e quero saber donde os trouxo Rafa. Así que vamos a preguntar a ese lambón tamén. Rafa, de onde trouxete os espaguetis logo? Ola, Iván, compañeiro. Oído en Monteporreiro, chef. Oído en Pontevedra. Ata aquí viñemos para levarche eses espaguetis fantásticos de calidade suprema, como a sempre. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Vouche presentar a Ana María, unha muller cunhas mans, unha argentina que leva aquí en Galicia moitísimos anos e que traballa a pasta, pero pura fantasía. Por certo, sabes que lle di un espagueti ao outro, non? O corpo pídeme salsa. ¡Yepa! Estou con Ana María Di Carlo. Di Carlo. Di Carlo é este obradoiro que está en Monteporreiro, en Pontevedra, e onde Ana María elabora esta maravilla. Porque bueno, hai unha enerxía moi especial aquí, teño que dicir, notase cando alguén fai o que ama. Sí, la verdad que sí. O ama o que fai, mellor dito. Sí. La verdad que sí, me gusta e lo disfruto. Iván, o noso chef, vai elaborar unha receita con pasta fresca, con espagueti, sí, do que faz aquí. Sí. Como, por que é tan bo? Porque eu preguntando, dixéronme, vai ali a obradoiro de Ana, porque fai unha pasta maravillosa. Que ten de especial? Como traballas esta pasta? Mira, los ingredientes son sencillos. Es harina de trigo, sémola y huevo. Estos espaguetis, por ejemplo, no tienen nada, nada, nada de agua. Nada. Yo los hice todos al huevo, al puro huevo. Expresión muy argentina también. Exactamente. la masa tiene un punto. Para que te salga así, ves que el espagueti no se pega. Sí. Está súper seco. Claro, es difícil manejar la masa, pero eso es la experiencia. Entonces, la experiencia de trabajar las masas te da este resultado y que te guste tu trabajo y lo disfrutes. Eso es principal. Explícame el proceso, que me quede claro. El proceso es huevo, harina de trigo y sémola de trigo. Vale. Y nada más. Uh-huh. Eso se amasa, ¿sí?, y luego pasa por esta máquina que es una laminadora y te queda esta lámina de masa que podemos ver acá, que también, sí, sirve para lasaña y canelones. Además, pasársela varias veces, ¿no? Sí, hasta sí, coller a textura se pasa como 10 veces, hasta que agarre la textura que uno quiera. Esto sirve para canelones también. Esto ahora sirve mismo para canelones y para lasaña. Se corta de la medida deseada y sirve para canelones. Es una masa base. Vale. Y de acá puedes cortar fettuccini, tallarines, espaguetis, todo tipo de fideos de pasta seca. Dime una receta con esta pasta que a ti te guste. A mí una de las que más me gusta es que lleva bechamel con espinaca. Ah. Es una receta que, bueno, quedan riquísimos. Y un poquito de gamba se le puede agregar también. Está muy buena. Non teño que insistir na honestidade desta muller porque estas cousas trascenden a pantalla. É así. Graciñas, sí, por atendernos. No, gracias a ustedes por venir. Eu farei esa receita porque xa sei que me preparou un paquetiño, sí, destes, sí, para claro, casa. Por supuesto. Para todos os membros do equipo. Sí. Pero estaremos atentos tamén á receita de Iván. Perfecto, Iván. ¿Sí? Ahí te mando los espaguetis. Venga, chao. ¡Collidos! Xa nos deixo falar. É que tiránomos tan ben. Aquí os teño. Ten troula a cousa, eh? Unha argentina en Pontevedra facendo pasta italiana. Bueno. Así é Galicia, claro que sí. Os argentinos é verdad que lles gusta moita pasta, pero a quen non lle gusta a pasta logo? É unha comida, a miña comida favorita cando era rapaz eran uns espaguetis, pero de boloñesa. Eso sí, facíanos nenena. Esta historia é un pouco larga de contar, pero contaba nun segundiño. Nenena era a que me cuidaba a mí. Chamábase Rosa, eh? Pero eu non sabía falar aínda, meus pais traballaban, e eu dicía, eu vou con nenena. E nenena, que era Rosa, facía uns espaguetis boloñesa.
boloñés, amigos. Qué espaguetis facía, vamos. Mirade, esta pasta, como ben dixo, a nosa amiga, é unha pasta feita a mao, sen nada de auga, é con ovo, vale, sémola, va, moitas cousas. O tema é que é unha pasta moi agradecida para calquer salsa. Eso sí, hoxe imos facer unha salsa carbonara. E se vedes por aquí as cousas que teño, eu non encontro nata por ningún lado. Vale, o que sí que encontro é entre teto. Vamos vir pa aquí con él porque ímolo rustrir un pouquiño. Mirade, o máis importante destas cousas é ter as cousas claras. E o que temos claro é que unha carbonara nunca leva nata. É verdad que pode levar o que ti queiras, pero xa non lle chames carbonara, ó. Mira, Italia para min é desos sitios que me mola. Mólame, Italia. Mólame, voulle quitar a grasiña hasta daqui primeiro. Mólame porque son ben parecido a nós. É o carácter latino, non? O carácter latino este tal. Aunque eles, algún deles, non serán todos, pensan que son máis latinos que a nós. Eso é porque nunca foron unha verbena, E co treco, da sesión vermú, hai ca panorama ou cualquier outra. Non. Se veran como arrimaba algunha ceboliña por ali, ibas ver como sabías que os galegos tamén somos ben latinos, Tamén somos ben latinos. Mirade, esto fago por aquí, vale, e quítolle esta grasiña inicial, pero non a grasiña, é a codia, vale? E vamos facelo así. Eu, aí, fora. Vale, isto está medio limpo e este tamén. É importante quitarlle isto porque isto na boca non mola, non. Entonces, vamos facerlle así e así e imos poñer xa a sartén o lume, a nosa tixola, vale. Con que? Con aceite? Non vai ir con aceite, para nada. Por que? Porque xa ten graxa dabondo o noso entreteto. Eles chamanlle guanchale, porque son máis internacionales, pero ao final é papada, se queres, ou directamente, para que non vos volvades tolos na carnicería pedindo cousas que non son de sempre, aquí no está chevo, intentamos achegar, dentro da máxima pulcritud, os ingredientes que temos sempre na nosa carnicería de Mao. Vale, polo tanto, onde non hai entreteto. Que vamos facer? Uns anaquiños, así, ben xinxeliños, finiños, non demais, porque despois queremos tostalos e quitarlles esa grasiña. Grasiña que parte dela ímola a utilizar, vale, para a nosa receita. Mirade, se vedes aí, non sei se vos lo enseñaron, pero seguro que sí, xa teño auga medio fervendo, vale, para que a recetiña vaya rápido e podamos ver todo como facemos. Mirade, corto isto así, eu creo que con esta rebanada vai me chegar, Mirade, tamén hai outra cousa, Isto a min moléstame. Cando ten ese oso polo medio non ten que estar por ningún lado. Se algún lle gusta morder, ostra, estou me acordando de Marcos, un colega meu, que, mira, roi nos osos, eses osos, eses cartílagos do churrasco, desa parte final da costilla e tal. Bueno, eso, roi nel como se fora un ratiño. Moito lle gustan, Bueno, pa el sí que lle deixaría ese anaquiño, pero senón, non. E mirado que facemos con isto, así, como sempre, a nosa sartén. Ten que ter lume, pero non pasarnos de lume tampouco. Mira que vou coller un par de cachiños máis, vale, así, estes van rustrir, xa verades como queda. E creo que con isto vai ser máis que suficiente para a nosa ración doxe e para que entendamos máis ou menos como é esa carbonara. Carbonara, que como vos dicía, chegou aquí con nata, e non sei por qué, porque a carbonara leva ovo, vale. Agora imos ver por aquí, vamos coller a miña lingua, onde está, eso é. E vamos a empezar a darlle. Mirad, isto que o que vou o desto é que empezar a suar. Súa. E que fai? Que fai? Pois a graxa vai na quitando de aí. E temos que quedar por aí. Vou meter un pouco máis, Porque aquí despois no plató hai máis xente, sabes? Esa xente come, che ben, Andan ben mantidos. Sí. Non hai queixa con ningún. De feito, todos din que o que cociño está bo, así que non teño problema con ningún deles, En serio. Poñémonos aquí a comer de vez en cando. Oh, está buenísimo. Sí, sí. Se non sei se é porque ao final é comida e algunhas veces acabamos a horas intempestivas ou que. Bueno, é toca a fame. Mirade. Eso, que empeza a suar tranquilamente, vale? Despois aproveitaremos un pouco eso. E o que vou facer é centrala e poñer un lume ameniño, así lume a modo, a modiño, así non o mínimo de todo, pero que vaya suando ben. E vamos ir toqueándola así. A auga que está case a ferver, vale, o que sí que lle vou facer é xa poñerlle sal. Neste caso, sal gorda, vale,
sal graúda, como digo eu, porque a pasta ha de cocerse en abundante sal. E despois, truquiños das pastas. Mirade, non todas as pastas son iguales, vale? Non todas as pastas son iguales. Esta é de ovo, hai nas que non son de ovo. Hai nas máis ríxidas, menos ríxidas, hai nas secas totalmente. De acordo? O importante é saber con que estamos a tratar. En este caso, como estamos a tratar cunha salsa, o sea, cunha pasta, cunhos espaguetis de ovo, é importante que a salsa pois se lle poña. Que teñen de peculiaridade algún das pastas e de espaguetis? Vale, que son máis ou menos porosos, máis ou menos graúdos, con recovecos, acordades dos macarrós de toda a vida, que teñen como tal, ou as tuberías, que teñen como así, pois depende da pasta, vai mellor ou vai mellor unha salsa, de acordo? Neste caso, esta vai ser... Non sei. Mirade, aquí, suando, témolo. Vamos a subir, aí, xa empeza a coller cor, pero vamos a darlle un pouquiño máis de lume. E temos aí a auga preparadinha e vamos, por tanto, con parte da receita por aí tamén nosa. Mirade, ovos, eso é. E hoxe imos utilizar só as xemas, vale? Só as xemas. Vamos a ver, volver a traballar cas maus, como me gusta a min. Sempre ben ordenadiños, con nosos goles por aquí, de acordo? E con este tamén para poñer as claras. Botando sempre un ollo de reollo a nosa pancetiña, que xa vai soltando ese zumo, ese graxa, pero zumo, zumiño. Non é aceite, pero case. Isto a piques está, un pouquinho máis, e deixámoslo xa, agora, si, o mínimo de todo. Vale, que vamos facer? Mira, vamos quitar as xemas daqui. Como facíamos? Dademos un toque, así. Poñemos por aquí, por un lado, a cáscara. Esa non a necesitamos. A xema por outro lado e a clara por outro lado. Imos utilizar a clara nesta receita? Non. Vale, non pasa nada. Pero deixámola aí porque xa se empregará. E se quedamos con un pouco de fame, ainda facemos unha francesa, botamos uns allos por aí ou un pouco de xamón e témolo feito, de acordo? Vale, buscamos isto tamén. Vale, imos limpando isto e tal. Mirade, a primeira vez que eu comí unha carbonara, vale, foi en Porticini. Moito me gusta ese nome a min. Porticini, casi como Porquicini. Por eso me gusta. Eu sempre me vou o mesmo. Pero, vale, eu chegaba por ali, íbamos de camiño a Herculano, por aí, camiña rapaza. Se vos digo a verdad, a min as pedras moito, moito, moito non me gustan. Non vos metades comigo, non son moi cultureta, non pasa nada. Vale, arranchada por aquí, estas claras vamos a poñeras por aquí e vou lavar as maus de paso, ok? Vou lavar as maus e as clariñas vai quedar para outra receita. Vale, pois dicíamos, íbamos a Herculano e paramos en Porticina a comer. Pido un carbonara, porque mo recomendaron, de acordo? E flipei. E como non, que teño máis cara que espalda, metínme na cociña. A ver, como se fai isto? Estaba ali unha velliña, tan bonita ela, en serio. Parecía, podía ser perfectamente en Frades, na parroquia dos meus pais. Podía ser a mesma avoa. Estaba ali, tal, e cando empezamos a falar así como eu italiano, tal, que xa teño un italiano que flipades. Xurubos que flipei porque non había nata, pero era ovo. Era solo a xema, sí, solo a xema, de acordo? A pasta, por certo, que antes non vos lo dixen, ten moitas peculiaridades, pero esta coce en 5 minutos. Tedes que velo sempre o que pon no paquetiño. Isto, entrai un paquetiño e pon 5 minutos de cocción. Xa está. 4, 7, 8, dame igual, pero respetade eso, porque a pasta moi, moi cocida perde moito sabor. Xa vos lo digo agora, Mirade isto agora. Víchedes isto, mira que vamos facer. Agora, vou coller outro cunco. Vale, mismamente este, sí, valme este. Hei de ter un coador por aquí, teño un máis pequeno por aquí. Teño un grande por ali e outro por aquí, este vale. E mira o que vou facer con esta sartén, Mirade, a pancetiña vai quedar toda aí enriba. Vale, cristalizadiña, oi, o que está pasando por aquí non ten nome, E ese aceitiño que estamos escorrendo aí vai ser parte da nosa receita. Eso digo volo eu. E como? Agora idos a ver, non nos adiantemos, vale? Deixamos a tixola por aquí e seguimos ao noso. Que temos por aquí? As xemas de ovo, de acordo? Ben, puñemos por aquí. Eso é. Temos por aquí o parmigiano.
Isto é outra das cousas importantísimas e infalibles na nosa cociña, vale? Un bo queixo. Neste caso, quixemos facer, bueno, un pouco a nosa historia con ese queixo que era máis de Italia. Pero podedes buscar calquer queixo que teñades na casa que teña bo sabor, que teña un pouquichiño de sal, porque este ten un pouquichiño de sal. E vai quedar perfecto para a nosa receita. Que se non tes parmigiano, que botes igual, ó, xa verás como funciona. Que non sexa un queso fresco, eh? Eso sí que non, ni moi graxo. Que sexa un pouco curadiño. E que vamos facer con el? Mirade, ímolo relar, vale? Relar, vou coller este. E así vamos lo vendo por aquí e imos facendo as cousas, ben. E eso, sabes o que vou facer tamén? Poñelo xa nun lume, en condicións. Así, neste, vale? Porque ahora cando empeza a ferver, quero que ferva de verdad. Así que vamos poñer xa lume, eso, E vamos puñelo por aquí. Isto pronto vai ferver. Como 5 minutinhos, de acordo? Así que mirade, o que vamos facer é coller a pasta, que tampouco vou utilizar toda, eh? Non vou empregar toda, creo que non. Pero vou facer un pequeno truco. O truco do coador, vale. Isto é importantísimo, así non manchamos nada. Se tedes un destes, mola moito. Metémolo aquí. Así, a auga está a ferver. Ten o seu sal. Aceite nin nada. Non necesitamos, non precisamos, home, non. E vamos coller, así, 5 minutinhos, máis ou menos, a nosa pasta, mirade. Vale, vai. Así. É un pouquiño máis. Buona serata, che! Épalo! Sempre me colles que armá unha masa, Que me dixe a min un paxariño que se tocaba pasta. E toca pasta. Bueno, iba a botar un pouco menos, pero xa que viñeches vou botar un pouco máis. Bota, bota. Que deixo se está así, dixen eu, pois vou ver que eu pasta desta na miña casa non hai perda de comer, sí. Amigo, amigo. Pasta da outra non hai. Non, desta hai pouca. Pero entonces, tanta agasallo, tanta sortixa, pasta non hai. Non hai, non. Non hai, non, a veciña. Perda de comer. Dá de comer, sí, Sí. E dixen, vou ver que fai, a ver. Que lle faz aí? Donde está a nata, loxo, aquí? Lle botas? A ver. Dime. Unha natiña, donde está a nata para facer unha salsa? Que a vas facer xe? Como que nata, Isa? Home, loxo, que a faz, que a xema. Ai, fala auténtica. Non? Ai, carajo, como usaba rapaz. Peche, sí, facer na fixen nunca, É vista como un allo, logo. Vou facer a carbonara auténtica, Isa. Sí, pois eu facer na fixen nunca, porque me dá iso das xemas, dixo, mellor rolo e aí un lote de nata e xa está. No, vou che dar un truquiño moi bo, que é moi importante, de verdade que... A facer esta? Sí. Mira, sabes por que a crema esa é tan cremosa e a xente confunde a canata? Porque leva queixo e ovo. O ovo calla os 74 grados. Esos 74 grados que vamos agora conseguir cun pouco daí, xa verás. Claro, meterlle tanto queixo parece nos blanca. Nos, claro, aquí en España, bueno, o italiano integrámolo moi ben, a comida italiana, pero non somos estritos. Bueno, non se debe ser estrito, Non, non, eu penso que non, pero, a ver, tamén nós facemos un pouco o que queremos. A verdad que sí, Bueno, pues, o a nata non me gusta, isto gustame máis, pero contame, que me ibas a decir? Que, mira, teño uns amigos que abriron un italiano en Carballo fai anos. Sí. Ahora xa marcharon e andan por Texas, pero abriron un restaurante italiano. Sí. E eles dicíanme sempre, contábanme estas anécdotas que me dicían, bueno, é que iso de que vos e botides nata, a nosa é un sacrilexio, botaban as mans a cabeza. Home, claro, flipaban. Tal cual. E dicíanme eles, te imagínate se lle botan azafrán ao polvo á feira. O mesmo. Vale, pois sí, sí. Vale, estas cousas, que pasa? Bueno, hai xente que lle gusta. Eu xa falei con xente que lle gusta máis. Con nata que con queixo e con ovo. Xa, non ves? Porque non o probou, non o probou o noso. Total. No probou o noso, déxame limpar por aquí. Pois eu igual, que conste que, bueno, tamén teño un amigo que é intolerante así á lactosa, este non fai con nata, este botalle leite de coco ou de soya. Tamén. Pues tamén vale. Non. Bueno, sí, porque tal a última. Mira que fago eu. Eu nunca provei, Parei de probar, con leite de coco gusta. Mira que fago eu. Sí, tapa os ovos. Uns 100 gramiños de queixo, vale, vou coller todo por aquí con este chisme. Porque eu quero que vexas... E agora isto como se fai crema al ojo. Xa verás, xa verás. Ahora é cando vas flipar. Pero aprender. Ahora verás, mirade. Limpamos isto. Isa vai flipar. Limpamos isto un pouco, vale? Que isto teño que tal. Déxame por aquí un segundinho. A ver, que eu aprendo rápido. E agora, repito e agora alucina, porque isto xa está aí no seu tal. Iso hai que quitalo según saia, vale? Según fallen os 5 minutos. Vamos ver como está de cocidinha e ainda de falta un pouquiño. De acordo. Vale, a ver, miramos. A ver. Vou poñer isto xa por aquí pa cando saia. E agora, mira o que fago eu, Con isto... Porque ademais, a ver,
Dijo que non somos nada realistas que receitas. Despois, porque que a boloñesa é igual, eh? Tampouco facemos como é. Xa, eu bueno. Ainda aí atrás estaba mirando e puñía apio. E dixen eu, apio? En que momento lle puñemos apio? Nunca? Leva apio, sí que os italianos utilizan moito apio nos seus fondos. Moito apio, mira isto. Claro. Agora o que batemos é, aí, as xemas. Ajá. Vas flipar, eh? Isto empeza a terrear, verdad que sí? É disti, sí. Pero que faz? Mira, fai como unha masiña, non? Como? Unha masiña? Mira, vai. É unha masa. É unha masa. É hora disti, pero esa masa non é unha crema, Iván. Claro. Vale, faltalle cousas. Sal non, eh? Pero pementa da de verdad. Mira, mira, mira. Claro, este xa vexo eu. Perdón, isto que fúndese ca calor da... É quilicua. Mira, rela, que rela... Mira, sí. A pementa ten que darlle sí. Ben. A mí gustame a pementa vale, tamén. Vale, calla aí un pouco a pementa a logo. Eso é, porque eu... E desflipar agora... Aí vai. Voulle botar tamén... Amigo, bueno... A pasta queda de un minuto, eh? Está a piquiños, mirade. Aí está outro cazo. Oh, despois, claro, chupa os dedos. Vale. Dúas cullardiñas desta graxiña do entreteto. Non máis, eh? Non necesito... Xa. Bueno, un chisquiño de regalo. Un chisquiño de regalo, que a mín gustame eso. E agora, temos... Isto así é... Os cinco minutos han de estar, porque esta pastiña, déxame vela... Sí. Déxame... Esta pastiña está... Xa os levamos, nos poñemos esta a falar... Esta pastiña está... E fora pasan daqui. Uns minutos, verdad? E mira o que facemos nós. Sí. Vale, collo isto, sen queimarme, que son moi moderno eu aquí. Sen queimarme. Ai, que susto, mira. Pensei que chiva aquela auja, claro. Amiga. Claro, que susto. Non me dei conta dos buratiños. Amiga, ay, para aquí. Así, limpamos así, como na casa. E agora, para seguir sí. Desglasando eso, que a propia auga de cocción, que introducime este caldo de cocción, isto que non fai nadie, pero sen medo, eh? Aí. Sabedes por qué? Mich, que me ven a visita. Isto sí que é un truquiño. Sabedes por... Mira. Porque o ovo que calla os 34 grados necesita ter un choque de temperatura inicial para que non sexan eses 34, sí. Xunto con isto, para que despois, cando se xunte ca pasta, sí. Non se calle e faga unha tortilla francesa, senón que faga unha salsa, perfecto, perfecto. Mira. É o que a nós nos parece que é nata, que llevo tan nata. Exactamente. Va, por mira agora como vai, pouco a pouco, relando. Mira, proba o entreteto a ver muy como está. Próbame eso que estás deseando, home, como se non che coñecera. Que? Sí ou que? Bueno, a ver, por eso non llevo tan sal aquí, claro, entreteto tampouquinho salgado. Claro. Que por... se non llevo tan aí. É porque claro. Tamén... O noso parmillano temos o seu sal, eh? Hai que saber eso, vale? Ui, que bom. Ai, pois mira que lección levo hoxe, oiches? É aquí, co queixo, con todo, aí sí. Metido, mirade. Sí. Aí, fixemos a salsa de outro. Ah, eso non sabe... Espera, agora que botamos da... Vamos bater isto para aquí. Aquí. Mira pa aí, ó, mira pa aí. Sí, señor, duda resolta. Vale, e agora... Ei, me atrever, o próximo día que a faja e chude fila. E non faz... E se te sobas da casa, como son os nosos, home. Verdad? Sí, sí, sí. Queda amarillinho, amarillinho, señor. Que mete medo, eh? Ala, pois deixe xo rematar. Moi ben. Veña, chao. Chao. Vale, temos a pasta aquí. E que temos que facer agora? Bueno, agora hai que xuntar as tres cousiñas que tiñamos feitas. A pementa xa temos por aquí, xa podemos sair dela. Collemos unha sartenciña, vale... Eso é, unha sartenciña e non vai facer nada máis que puñer isto. A lume pequeno, puñer as nosas chismas por aquí. Estas valletiñas moito xeito me fan, eh? E agora, quentamos isto un pouquiño. Sí, aí. Mirade, non necesitamos moita calor, de acordo? Polo tanto, eu agora quenzo un pouquiño, pero vou metela aquí, porque teño que remover paseniño esta pasta. Mirade, a pasta... cae, sin ningún problema. Esta auga de cocción, necesitámola perfectamente, que era que tiña ela. E agora, vale, abrimos esta pastiña, eso é, xa temos aí, sigue chupando un pouco, pero que vai chupar agora? Bueno, home, mirade. Isto que vai chupar agora? Madre mía, é que non quero que me pa... Mira, isto para aquí. Isto lambo eu nel como se fora, e se non estivera a cámara aí, se non estiveras vos, que ainda teño algo de vergonza. Ainda teño unha pouca, quedoume unha pouca do outro día. E mirad, o que facemos é empezar a que non calle moito total. Cando temos esta cousa así, imos facendo isto. E que facemos co entreteto? Pa dentro. E de feito, aí estamos. Aí, e non queremos darlle demasiado lume. Temos o lume aí, de vez en cando, poñémolo. Agora, eso é. Mirade.
Mirad esto, que ahora sí que vamos a empezar a librar unha batalla da carbonara. Mirade, que as dúas maus, non pasa nada. Ora sí, ó. Este o que temos, un minutiño máis, que vai callando e non queremos que pase. Mirade esta crema. Ahora isto, si tedes que velo, pides esta crema como napa. Mirade, que é napar? Cando faz un debuxo e queda perfectamente debuxado aí. Olliño, apagamos o lume, e témolo perfectamente. Vou darlle unha remexida máis, darlle un toque de pimentiña e empratar que de seguido vades ver esta maravilla que a súa crema coxeu todo. Dadme un segundo. Para cociñar esta receita, comezamos rustrindo o entreteto e reservamos a súa graxa. Poñemos a cocer a pasta fresca durante 5 minutos. Mentres, iniciamos a carbonara mesturando 3 xemas de ovo, o queixo parmesano, máis a pementa. Recordade engadir parte da grasiña reservada do entreteto, máis medio vaso de auga da cocción da pasta. Unha vez feito, incorporámola a tixola xunto coa pasta e ímola callando pouco a pouco. Empratamos e xa só queda papar. Mamma mia, que estamos no tachebo. Mamma mia, como está isto? Como vamos a rematalo? Con un pouquiño deso que sabedes vos. Esas escamiñas, ao final de todo, fan as virtudes de calquera. Eu, cando empezo a facer isto, de verdad que non podo facer outra cosa que probalo. Por qué? Porque teño a todos detrás das cámaras como medio lambendo, Mirade, ojo, mirade esa cremiña. Eu non sei se sou italiano, pero son do Estachebo. E estes carbonara, Estachebo. Aguriño!